Ola Maite. Ola, boas. Encóntrome ordeando unhos libros de Carballo Calero, a autora que se lle dedicaron as letras galegas no ano 2020. Este foi o primeiro catedrático de Lingua e Literatura na Universidade de Santiago. Mirade, este é un dos temas do que trata na súa obra, o erotismo. Este autor cultivou o xénero do teatro nos anos 50 e este era de carácter moi experimental, próximo ao absurdo. Ademais diso, o seu teatro tiña unha forte carga psicolóxica e existencial. En canto á súa poesía, Carballo Calero enfócase no clasicismo. Unha das súas obras que destaca é O auto do prisioneiro, en 1936. Estuvo na cárcere e foi o escritor da primeira obra narrativa publicada en Galicia na posguerra. A xente da Barreira é unha obra de 1951. Nela reconstrúese a historia da degradación dunha familia fidalga desde os tempos da Restauración. Ata aquí chegou a miña contribución sobre este escritor galego chamado Carballo Calero.